Un total de 6 rutas integran o programa Coñece o noso patrimonio, que por cuarto ano pon en marcha o Concello de Outes en colaboración coa empresa Tremuzo Historia e Patrimonio. Comezarán este domingo cun percorrido por San Miguel de Valadares e repetiránse quincenalmente ata o 23 de xullo. Temos 6 rutas este ano, metemos unha maiores agora para a primavera, sempre estamos todos os anos, intentamos pois divulgar unha parte máis do Concello, e deste ano imos a San Miguel de Valadares, non? Que hasta ahora non se tocara, esa é a ruta máis nova que temos este ano. Entón, bueno, un pouquiño comentar, remarcar que son bisemanales este ano, non? Cada 2 semanas. Estas rutas son moito máis que unha andaina, posto que afondan na historia dos lugares polos que discorren, de gran valor tanto natural como paisaxístico e patrimonial. Como xa é habitual, facémolas coa empresa de Outes que se dedica ao turismo activo, Tremuzo Historia e Patrimonio. Estamos moi contentos como se desenvolven estas rutas, que además están tendo moitísima xente, sempre en todas as edicións que as convocamos, tanto xente do Concello como xente de fora, que ven un pouco a seguir estas camiñadas interpretadas, porque non é simplemente facer deporte, sino que Tono, o noso guía, vai explicando cales son os espazos patrimoniales e descubrindo un pouco das historias, lendas e espazos polos que discurre a ruta. Para participar en cada unha das rutas é preciso cubrir un formulario dispoñible tanto na web municipal como na Casa da Cultura. As inscricións abriránse o luns previo a cada andaina.